unha escultura para implicar a cidadanía na loita contra a violencia de xénero. A obra de Isabel Soler busca, cos seus reflexos, recordar a todas as vítimas desta violencia e concienciar a poboación. Onte foi un día especial na Pobra do Caramiñal. A escultura Como auga, de Isabel Soler, inaugurouse nun acto emotivo no que estiveron moi presentes as vítimas de violencia de xénero. Non só se fixo esta homenaxe, senón que se amosou tamén unha postura de repulsa a este tipo de violencia, á vez que se transmitiu o apoio a todas as mulleres que a sofren en todas as súas vertentes. Estuvo aquí Juan Carlos Quer e a súa filla. Pareceume ademais importante que figuraran os nomes das dúas persoas, non? Inda que é un monumento dedicado contra a violencia de xénero en xeral, si quixemos que apareceran os dous nomes das dúas persoas que realmente pois foron víctimas da violencia de xénero máis, digamos, máis grande, que é precisamente o asesinato. En este concello hubo dous casos separados por 34 anos. O primeiro foi de María Rocío Feijóo. E o último é máis recente, o de Diana Quer. Nomes que aparecen reflectidos na placa conmemorativa da escultura Como auga, acompañados dun recordatorio a todas as mulleres que sofren e sufriron violencia de xénero. Non só aos asesinatos, que sí me parece perfecto, pero tamén está dirixido a todas esas persoas que sufren no día a día das súas vidas o maltrato e a violencia, non? A todas esas mulleres que viven en silencio todo ese sufrimento. A peza, realizada por Isabel Soler e chamada Como auga, representa unha muller que sai do papel da denuncia, do seu papel imposto pola sociedade ou do proceso judicial na procura da renovación á que está vencellada a auga. Quixen dar un enfoque positivo e de optimismo a esta temática tan cruda. O fixen utilizando uns materiais determinados que se adaptan a zona da costa, acero mariño, efecto brillo, o efecto espello, que tamén ten un significado, non? Está dividido en dous bloques. O primeiro deles sería a plancha que simboliza un folio, un papel, que sería o papel da muller nesta sociedade, o papel da denuncia, e del escíndese unha forma feminiña que camiña hacia o segundo bloque, que serían unhas ondas de auga. Normalmente ten unha simbología auga de renovación. As persoas que se reflictan na obra, apunta a súa autora, pasan a formar parte deste cambio. Porque implicaríanse a través da súa imaxe nese cambio, nesa social. E está feito a pie de calle por esa mesma razón, porque a xente poda reflectirse nela. Obra situada nos Xardíns Valle Inclán e que está a despertar a conciencia da sociedade. A verdad que foi moito feedback, a verdad que moitos comentarios, moita xente acercouse personalmente, escribiron a través das redes sociales, a xente emocionouse ca simboloxía, a ver, o acto foi xa moi emotivo, moi bonito, as persoas que interviron apuntaron moi ben hacia o tema e as persoas se sinten moi identificadas co cambio, con ganas de que cambie todo isto e lles parece moi adecuada a simboloxía emocionante. A verdad que foi moi ben recibida, estou moi contenta. A proposta Como auga foi a mellor valorada polo xurado do concurso de ideas que se convocou cunha dobre óptica artística e reivindicativa.